con este cambio de tempo... Perdón, que quería decir que con este cambio de tempo pois veñen moitos resfriados e resulta que nas redes sociais atopamos todo tipo de remedios. Por exemplo, poñer allos no nariz, poñer cebolas nos pés ou comer allos crus. E vostedes utilizan estes remedios, teñen outros caseiros? Imos ver. Que faz cando tes catarro para quitar así eses mocos? Tomo eucalipto con limón. Pones unos emplastos por aquí, te tomas también la miel. Agua con limón, mel e jengibre. A mel, a leitiña quente ou ponche polas noites, xa sabes, con un pouquiño de paracetamol e a sudar a gripe toda a noite. Nas redes sociais di que se pos dous allos no nariz vancho un moco. Bueno, por Dios, estamos pirados aquí, o qué? Pareceme un pouco, primeiro, un pouco noxento, non? Como se diría correctamente. Noxento, e creo que non ten ningún fundamento de ningún tipo. Mira, hai xente que di que escoitando isto aún cúrase o resfriado. Madre mía, pero con eso en vez de curar o resfriado me vou quedar sorda. Escuchando ese ruido de curas de la gripe, no. Entonces, tamén unhas fregas de ortiga fanse entrar en calor e sudar todo o mal que tes dentro. Poñemos unha cebola con bisba por unos pés e santo remedio. Madre mía, es que ya no sabemos que inventar. Ai, non sei. Diríamos así algo. Tendríamos que ir así, efectivamente. E poñer uns calcetines destos de ventosos para que non caeran. Bien con paracetamol o algo de farmacia, o bien por natural también, pero no creo que con eso, ¿eh? Me digas. O de cortar a cebola e poñela na habitación, iso é moi común. Eso debe de ter algunha base, non che sei explicar moi ben por qué, pero o tema do gas que ten a cebola e algunha cousa, sí que teño oído eso, pero nunca o comprobei, Nunca o comprobei. Bueno, hombre, bueno. Los pirados que están para allá, por otro lado, pero coger la cebolla y cascar allá la... Bueno, No, desde logo, si as redes sociales, vamos, aparece de todo. Teñen moito peligro, hai que ter moito cuidado con ela. Se alguén ten dúbidas, que ten que facer? Se ten dúbidas, acudir a... Primeiro, se é unha gripe ou unha tal, igual na súa farmacia lle poden axudar. E se non, recurrir ao seu médico de cabeceira, que é o que ten que facer. Que razón tiña Cristian Bispo, moi boas tardes. Esa veciña que falaba de que facían falta moitas ortigas para moita xente. Vamos a ver, vai a ristra de panocadas acabamos de ver, Cristian. Dache risa, sí, pero algunhas poden ser peligrosas. Imos empezar polo dos allos da nariz, que a min lévame tanta tarde. Obviamente iso non funciona e non sei se pode ter algún risco para a nosa saúde, Cristian. Que asco. Ben vedes, ao final eu estou bastante contento de vir isto, non? Porque ao final os galegos e galegas parece que temos bastante sentido común. Entón, bueno, iso tamén me agrada bastante. No tocante ao tema dos allos, xa vedes, claro que pode ter perigos, non? Ao final, o allo é un composto que ten aí unhas sustancias que poden ser incluso irritantes e corrosivos, e metelos no nariz pode producir feridas, o inhalar ese produto pode ser incluso perxudicial. E xa non só por iso, non? Que senón que tamén estamos falando de que é un composto que pode obstruir as nosas vías aéreas e quedar aí atrancados, sobre todo se estamos falando de cativos que van cas mans, xogan e pode ter un risco, moi importante. Bueno, dende logo, máis alá dunha solución, ainda pode facer unha enfermidade máis, oiches. A ver, eu creo que algo menos perigoso, Cristian, pode ser se os rapaces, os cativos teñen mocos, poñerlle unhas rodajas de cebola na planta dos pés con un pouco de bálsamo así mentolado, despois poslle por riba un calcetín, bota así toda a noite e din que eso, que sei que funciona. Bueno, imos decir que igual co outro tampouco ten esa base científica e ese rigor comprobado, non? Ao final, que produce eses produtos con mentol, eucalipto, que todos coñecemos e que se empregaban antes con moita máis frecuencia que facemos agora, que van producir esa falsa sensación de benestar, non? Ese eucalipto que libera, como cando comparamos que esa sensación de mascar un chicle de menta, non? Que parece que nos abre o peito. Entonces esa mesma sensación, pero é algo que a curto prazo estamos falando que mellora nese momento, pero despois voltamos a estar na mesma. E ollo tamén se estamos falando en cativos, non? En menores de 2 anos, ollo con este tipo de produtos que a veces os aplicamos na zona do nariz ou dos ollos ou incluso no peito, poden ir de noite cas mans
e metelo na boca tamén é moi perigoso. Entonces tamén por eso de aí un pouquiño decimos por que se pon nos pés e non se pon nos cóbados? É dicir, de onde sai iso? Pois en parte é por o propio sentido común, non poñeno nos pés con esa cebola para que os nenos non poidan acceder con ese calcetín e retiralo. E tocarse. Cristian, sabes que pasa? Sí. Estou te escoitando un pouco resfriado, Espera un momento, sí, escoita un momento que te cura. Eu non sou profesional sanitario, és ti, pero escoita isto que te cura un momento. Mira, escoita. A ver. Xa te notas mellor? Isto xa... Cambiou xa cor da cara, A guinda do pastel, non? Porque ao final, isto se non estamos mal, ponnos mal, por lo menos da cabeza, eso seguro. A ver, pero hai xente que di que isto cura catarros. Isto cura todo, non sei como, vamos. Pero non, a verdade é que eu isto, se vos digo a verdade, somos sinceros, esta primeira vez que o vexo, para nada. Quero dicir, non lle fagades caso a isto porque de rigor científico non ten ningún. Non hai rigor científico, home, pero hai algo que sí que ten rigor, que eres ti, Cristian, que queremos que nos contes que remedios podemos facer entón nas nosas casas que sí que funcionan para curar o resfriado. Pois claro que sí, ademais que, como falabades antes, penso que vai cambiar o tempo estes días, pasamos de estar con esta calor que parece que nos alegra o corpo, non? Como falábamos así en algún programa, estes cambios de temperatura pode ser que veñan acompañados de algún resfriado leve, non? Entonces, decir, ao final, isto sempre é un proceso natural e por tendencia vai tender a curar só no prazo de entre 7 e 5 días aproximadamente, nunha semaniña, pois un resfriado común trata de resolverse en solo de forma espontánea. Pero senón, nós xa sabemos que nos gusta tamén o que temos pola casa de recurrir a elo, como falaban no vídeo, o máis fundamental é a hidratación, non? Hidratarse. Beber moito. Auga, líquidos quentes, falaban aí. Ben sexa leite, ben sexas infusións, ben sexa caldiños quentes ou sopas. Entonces, eso por unha banda. Se ese leite ou esa auga que falábamos quente lle engadimos o mel, que é un produto que todos temos nas nosas casas, e é un produto moi bo. Nese sí que está comprobado ese poder tanto analxésico, antiinflamatorio, e que axuda moito para contribuir e para curar e acelerar isto. E se lle mezclamos unhas gotiñas de limón, así un cítrico, e incluso xenxibre, que tamén é antiinflamatorio. Susto, pensei que ibas a decir aguardente, Cristian. Eso é unha mezcla moi, como din aí, moi sabedeira, que nos vale a vida. Sí, sabedeira. Cristian, sí, veña, rápido que nos quedamos en tempo, danos aí o titular final. O último, os lavadiños nasais con soro fisiolóxico ou incluso auga con sal para aclarar a gorxa. E con iso temos o noso catarro solucionado. E xa termino. Oye, Cristian, pois mira, anotados todos os teus remedios, borramos xa da nosa mente esos vídeos das redes sociais que algún asusta. E como sempre, grazas por vir a traernos a túa sabiduría e ese puntiño de facultativo. Grazas. Eso é. Graciña, meu rei. Unha aperta enorme.